20 detidos nunha operación antidroga na provincia de Pontevedra. Practicáronse 10 rexistros nos que os axentes atoparon estupefacientes, armas e diñeiro en efectivo. Nicolás Sarkozy está xa na cadea, condenado a 5 anos por financiación ilegal da súa campaña electoral en 2007. Declárase vítima dun complot xudicial. É o primeiro expresidente francés que ingresa no cárcere. A chuvia intensa que caeu esta tarde ocasionou balsas de auga e problemas no tráfico na Coruña. Esta tarde chegaron a caer sobre a cidade ata 15 litros por metro cadrado en breves espazos de tempo. O Parlamento Europeo acaba de aprobar o novo carnet de conducir que será común a toda a Unión. Nuns minutos coñeceremos todas as novidades, entre elas a posibilidade de conducir antes de cumprir a maioría de idade. Boas noites. Galicia impulsa, xunto cas demás autonomías e municipios, unha fronte común en contra da recentralización dos fondos europeos. A delegación española do Comité Europeo das Rexións, presidida por Alfonso Rueda, deulle o visto e prace a Declaración Galicia, na que se pide un orzamento comunitario xusto. Alfonso Rueda defendeu unha Unión Europea forte, cohesionada e próxima nas decisións á cidadanía. Que se escuche y que se respete la voz de los territorios y que eso tenga reflejo en el nuevo marco financiero plurianual tiene que ser fundamental. Unha posición que comparten o resto das comunidades e tamén os municipios españois á marxe da cor política. Más fondos, más transparencia, más flexibilidad, mantener la cohesión y no a la recentralización. Lo peor que nos puede pasar como Unión es la renacionalización, la recentralización de los fondos de cohesión. Debemos trasladar a la Unión Europea la descentralización administrativa que existe en este país. Reuníronse en Santiago para impulsar a Declaración Galicia, un documento contra a recentralización dos fondos europeos que Rueda agarda que o goberno de Sánchez empregue na negociación coa Unión. Espero que sea también el documento de nuestro país ante la Unión Europea y que nuestro gobierno nacional entienda que recogiendo lo que nosotros manifestamos, lo que nosotros pedimos, lo que nosotros defendemos, está defendiendo tamén unha posición de país. A Declaración Galicia tamén pide que non se recorten os cartos de Europa para a pesca e o campo. O Goberno aprobou o primeiro paquete de axudas para atender os afectados de ELA e as súas familias. Son 500 millóns de euros que completan as axudas directas que a Xunta concede desde hai 2 anos. Un ano despois da aprobación da lei no Congreso dos Deputados, o Consello de Ministros avanza no financiamento das medidas de apoio aos afectados pola ELA. Damos un paso fundamental en materia de derechos, avanzamos y mejoramos sobre todo también nuestra red de protección social y en definitiva ampliamos y mejoramos nuestro estado social. Entre as medidas crearase un novo grau de dependencia extrema, o 3+. Ademais, garantirase axudas 24 horas aos afectados cunha dotación de 10.000 euros ao mes e construiránse 2 centros de atención a pacientes con ELA en Asturias e Extremadura. Mejoramos nuestra red de protección social, la hacemos mucho más específica y es obligado decir que esto sucede gracias al empuje y a la demanda de la sociedad civil. O Partido Popular di que as medidas chegan tarde. En este año han fallecido más de 1.100 pacientes de ELA a los que no les ha llegado la financiación. E os afectados creen que son incompletas. Non son suficientes, a lei ela prevé moitas medidas adicionais e, dende logo, nós para os asociados sempre imos a pedir que se cumpran todos os dereitos que foron recoñecidos no seu momento na lei ela. En Galicia hai alrededor de 300 afectados pola esclerose lateral amiotrófica. 200 deles xa reciben axudas directas da Xunta de Galicia de ata 12.000 euros anuais. É unha medida pioneira en España que nos presupostos do próximo ano quedará exenta de tributación. O Congreso aprobou esta tarde a tramitación dunha lei promovida polo Partido Popular que propón deduccións fiscais de 600 euros para as persoas celíacas que lles axude a paliar os sobrecustes da súa alimentación. Os populares calculan que se poderán beneficiar das axudas 500.000 de persoas en España. A norma tamén prevé a creación dun rexistro nacional de celíacos. O Goberno dá luz verde ao novo Observatorio da Vivenda Turística que se encargará de identificar os espazos das cidades con máis problemas de concentración de visitantes e de acceso a unha vivenda. Esta medida ven sumarse ao rexistro de alugueiros de curta duración, entre eles os turísticos.
Precisamente a vivenda provoca choques entre os socios do goberno. Sumar acusa o Ministerio de inacción e pide a Isabel Rodríguez que, se non é capaz de facer fronte ao problema, que se aparte. Pilar Alegría respondeu, di que o goberno toma moi en serio as políticas de vivenda. Que en materia de vivienda necesitamos medidas serias, medidas valientes y medidas innovadoras. Y mucho nos tememos que Isabel Rodríguez no termina de asumirlo y, por lo tanto, debería dejar paso a quien sí está dispuesto a hacerlo. Entonces, se nos está acabando la paciencia. Le pedimos, por favor, a la ministra de Vivienda, a Isabel Rodríguez, que conteste, que responda una a una a las medidas propuestas por Sumar, porque si ella no tiene ideas, pues ahí tiene las nuestras. En Galicia, un dos barrios nos que máis vivenda pública se está construindo é o de Navia, en Vigo. Esta mañá comezou a levantarse un novo edificio con 37 pisos protegidos. Alfonso Rueda explicou que o proxecto sitúa a Galicia á vanguarda da construción de vivenda pública empregando técnicas industrializadas, é dicir, máis modernas e sostibles. En total, a Xunta vai facer en Vigo 5.300 vivendas. A finais do ano que ven, as primeiras vivendas de protección pública da Xunta de Galicia, as novas vivendas que se engadirán as que xa hai tempo que foron feitas aquí en Navia, se xan unha realidade e seguiremos hasta cumplir os obxectivos ambiciosos que nos temos marcado de ao redor de 1.600 novas vivendas. Outro asunto recorrente, a corrupción, centrou a sesión desta tarde no Senado. O Partido Popular acusou a Yolanda Díaz de estar sostendo un goberno que cualifican de corrupto. Nun lapsus verbal, a vicepresidenta segunda asegurou que hai goberno de corrupción para rato. Dígame, ¿nunca le ha preguntado a Sánchez por los negocios de su mujer y por el rescate de Europa? Y quizá por sus camaradas Ábalos, Coldo y Cerdán. ¿Sabe cuántas propuestas hizo para prevenir la corrupción el señor Feijóo, presidente del Partido Popular? Le voy a contestar como Aznar, cero patatero. Ante la investigación judicial sobre financiación ilegal del Partido Socialista, ¿usted se va a ir del gobierno, sí o no? Queda gobierno de corrupción para rato. Sigan así, que no llegarán de corrupción para rato. Sigan así y no gobernarán jamás. Aínda no Senado, o ministro de Economía confirmou que o goberno está dando pasos para presentar o proxecto de presupostos en breve sen concretar unha data. O PP advírtelle que gobernar sen contas é levar a España a un suicidio económico. 3 años prorrogando cuentas públicas no es una anomalía parlamentaria, es un suicidio económico. Gobernar no es resistir, es cumplir. Y quien convierte el incumplimiento en método deja de gobernar para empezar simplemente a ocupar. Volver a recalcar la intención de llevar de manera inmediata ese borrador de presupuestos generales del Estado para su aprobación a las Cortes, habiéndose dado ya los primeros pasos. Y la segunda es que el Gobierno va a seguir con su agenda de política económica y política social. Novidades no caso Coldo. Víctor de Aldama asegura que entre José Luis Ábalos e Coldo García cobraron 4 millóns de euros en comisións. O exministro négao. Aldama volve a apuntar a Ábalos e traslada ao Supremo que lle pagou 20.000 euros en negro para que o exministro comprara un local en Valencia. Ya que se ha pagado ese local, gran parte de ese local con efectivo. Efectivo que podría proceder. Y lo que yo he entregado son casi 4 millones de euros. Pagado, segundo Víctor de Aldama, José Luis Ábalos e a Coldo García en comisións por contratos públicos. Aldama tamén sostén que el presidente siempre ha sido consciente de todo. Existe Aldama que unha parte deses cartos ían destinados ao PSOE, mentres dende a oposición exixen explicacións aos socialistas. Y es fundamental que el Partido Socialista y el presidente se hagan cargo de sus corruptos. Por a súa parte, o Partido Popular lembra que o Supremo citou a declarar como testemunha ao exxerente do PSOE. La financiación irregular sobrevuela al Partido Socialista. Y los jueces de este país lo están investigando porque no han conseguido acreditar el origen de esos fondos con los que pagaban en metálico. Con todo, o PSOE... El dinero del Partido Socialista tiene trazabilidad. Nadie duda del origen del dinero del Partido Socialista. El dinero del Partido Popular tiene antecedentes penales. Din que asumen con tranquilidade a citación por parte do Supremo a cargos do partido, á vez que insisten na súa disposición a colaborar coa xustiza.
O fiscal Ignacio Estampa apunta a Pedro Sánchez na súa denuncia contra Leire Díez. Estampa relata que a coñecida como fontaneira do PSOE, xunto cun empresario, acudiron ao propio fiscal seguindo unha instrucción do presidente do goberno. Segundo o representante do Ministerio Público, tras a imputación de Begoña Gómez, esa indicación era a de limpar sen límites. Neste encontro, Díez e Dolcet pedironlle ao fiscal datos comprometedores do fiscal xefe anticorrupción, Alejandro Luzón, o encargado de investigar o caso Coldo. En relación ao procedemento xudicial aberto precisamente contra a exmilitante do PSOE Leire Díez, o xuíz considera que lidera unha actuación delictiva continuada e coordinada cun empresario e un xornalista para recabar información contra os mandos da UCO e contra a Fiscalía Anticorrupción co fin de anular ou torpedear as investigacións contra políticos ou empresarios. Buenos días. O rei defende o multilateralismo nun momento onde dixo Filipe VI no que o diálogo entre Estados xa non pode darse por sentado. Foi unha das reflexións que debullou durante a súa intervención no foro World in Progress que se celebra estes días en Barcelona. O monarca tamén puxo acento na importancia da educación para manter a calidade democrática. Filipe VI lembrou que vivimos tempos de revisión das alianzas tradicionais e do rexurdir de derivas autoritarias, un escenario ante o que chamou a apostar con máis forza que nunca pola cooperación. Seguir creyendo en el mundo multilateral no es una muestra de idealismo wilsoniano, sino ante todo un ejercicio de pragmatismo, porque cualquier alternativa sencillamente es peor. Peor para el conjunto de la comunidad internacional y, desde luego, peor para nuestra región. Un Filipe VI que hoxe anunciou que lle concedeu o Toisón de Ouro o expresidente do goberno Felipe González e os pais vivos da Constitución, Miguel Herrero e Miquel Roca. O Vélaro é a máxima condecoración que outorga o rei de España, un recoñecemento polo servizo ao país e á coroa. Con este xesto, Filipe VI recoñece o seu papel na transición e na redacción da Constitución. A raíña Sofía era, ata o momento, a última persoa distinguida con esta orde dinástica española. Vigo será o escenario do desfile das Forzas Armadas do 2026. A parada militar estará presidida polos reis. O acto terá lugar o 30 de maio e contará con representación dos 3 exércitos da Garda Civil e da Unidade Militar de Emerxencias. Tamén haberá lugar para lembrar os que deron a vida por España. A conselleira de Política Social denuncia nas súas redes sociais unha campaña de acoso e persecución por parte do sindicato nacionalista CIGA. Fabiola García sinala que durante os seus actos públicos grupos de persoas da CIGA lanzan berros e cánticos ofensivos dirixidos a ela. Segundo a conselleira, profiren consignas como Fabiola cobarde, feitos que acontecen tras reprochar ao sindicato a publicación dunha viñeta con contido sexista. Dende a consellería sinalan que tras os reproches pola xestión do servizo de axuda do fogar, que son de competencia municipal, agóchase esta campaña machista, denuncian, promovida polo sindicato nacionalista. Do exterior, Nicolás Sarkozy prepárase para pasar a súa primeira noite en prisión. É o primeiro expresidente francés que ingresa na cadea. Está condenado a 5 anos por financiación ilegal da súa campaña. Sarkozy declárase vítima dun complot xudicial e solicitou xa a liberdade condicional. Unha multitude convocada pola súa propia familia arroupou a Nicolás Sarkozy durante as súas últimas horas en liberdade. O expresidente francés encamiñouse á prisión mesmo antes da hora prevista. A súa muller, a cantante Carla Bruni, acompañouno ao coche nun paseo que serviu para exhibir o apoio popular que aínda mantén o político conservador. Non é un criminal, conta esta muller, que cree que o sistema xudicial está tomando o poder. Defende unha tese que o propio Sarkozy esgrimía hoxe mesmo neste comunicado. Declárase vítima dunha vinganza polos xuíces aos que criticou durante o seu mandato. O caso que manda por primeira vez a cadea a un expresidente da República remóntase a 2007, cando era ministro do Interior e manobrou para que o ditador libio Muammar el Gaddafi financiase a súa campaña ao Elíseo. O tribunal condenouno a 5 anos e, aínda que hoxe mesmo presentou recurso, o seu abogado estima que no mellor dos casos pasará de 3 semanas a un mes antes de que se resolva. Nese tempo, Sarkozy ocupará unha celda illada na prisión de la Santé, onde de xeito excepcional non ingresou a pé, o último privilexio dun exmandatario de quen se despediu en persoa Emmanuel Macron e a quen prevé visitar o propio ministro de Xustiza. O Parlamento Europeo acaba de aprobar o novo carné de conducir que será común a toda Europa e trae novidades, María.
Si, os mozos poderán poñerse ao volante dende os 17 anos, aínda que deberán conducir acompañados ata cumprir os 18. Iremos esquecendo o vello carné plastificado e camiñaremos cara a unha versión digital con validez en toda Europa. O novo carné será válido durante 15 anos para coches e motos. Ademais, teremos un período de proba de 2 anos para os condutores noveis e as sancións serán máis duras no caso de infraccións graves. Os maiores de 80 deberán pasar unha reválida na que se avaliará os seus coñecementos sobre os novos sistemas de seguridade ADAS. O obxectivo é reforzar a seguridade viaria e unificar as normas en toda Europa. Os Estados membros terán ata 4 anos para aplicar as novas regras. Toda Galicia estivo hoxe pasada por auga. As chuvias mesmo causaron algún problema circulatorio. Na Coruña, unha tromba deixou varias balsas de auga e obrigou a extremar as precaucións, sobre todo preto da Praza da Palloza, na Avenida de Arteixo ou na rotonda de Casablanca. Cortouse o acceso ao Porto e aos Castros desde o túnel de Irís. Os atascos foron esta tarde algo máis intensos do habitual. E xa hai luz de novo en todo Ourense tralo apagamento de hoxe. Miles de fogares e comercios quedaron sen suministro. O corte comezou ás 11 menos cuarto no centro da cidade, no entorno da Rúa Progreso. Non funcionaban os TPV para apagar, tampouco os semáforos, e houbo quen se acordou do gran apagamento de abril. O corte de luz afectou tamén o hospital, sen grandes problemas e cos grupos electróxenos de apoio preparados. O suministro tamén marchou nas lagoas canda a universidade e nos barrios do Couto e o 21. O último barrio en recuperar a luz foi o Polvorín sobre as 5 desta tarde. Alí, Xoel, viviuse certo caos, sobre todo nos comercios, pero por sorte sen incidencias importantes, non? Sí, Pablo, sen maiores incidentes máis alá deses cortes, desas complicacións no tráfico, tamén pola falta de semáforos ou das complicacións nos establecementos e nos negocios por non poder empregar os servizos de TPV. Un incidente que, como dicías, comezaba alrededor das 10:45 da mañá, que afectou de xeito puntual a algúns barrios da capital, da cidade das Burgas, e dun xeito máis prolongado no tempo a outros puntos, como era ese Hospital de Ourense ou tamén este barrio do Polvorín. No caso do hospital non se recuperou o suministro ata pasadas as 12 do mediodía, e aquí neste barrio do Polvorín aínda a 1 da tarde uns 240 clientes continuaban sen suministro eléctrico. A orixe detrás dese corte no suministro de electricidade estivo nunha avaría localizada nun tramo subterráneo dunha rede de media tensión nun punto próximo onde nos atopamos, pero alrededor das 5 da tarde a incidencia quedou resolta e todos os clientes arestora contan xa con suministro eléctrico aquí en Ourense. Coas lanternas do móvil así traballaban neste restaurante do barrio do Polvorín en Ourense dende preto das 11 da mañá. Non é imposible, por se regresa, para non estar pillados, porque se regresa temos que dar o menú do día. É a zona máis afectada polo apagamento. Unha avería nun treito subterráneo dunha liña de media tensión deixou 700 clientes, segundo Naturgy, sen luz, pero os traballos para arranxala provocaron cortes na suministración en varios barrios da cidade, entre eles o centro. Eu fun ao ximnasio e cando estábamos ali tamén foise a luz, parecía que volvía, de repente volveuse ir. Durante 10-15 minutos e despois volveu nada, 2 minutos e volveu marchar outra vez. Cortes de pouca duración, pero que prexudicaron, ademais do tráfico, os negocios, imposible traballar ou cobrar. Dejamos de trabajar y la luz, o sea, sin café, sin nada. Foi moito tempo? No, fueron 10 minutitos. Pero o que fixemos foi eso, chamar a amigos que están nos povos ou fora para ver se tiñan luz ou non. Entón, cando dixeron que sí, dixemos, bueno, pois era cousa da ciudad, e, bueno, polo menos quedaches un poquillo máis tranquilo. Esa era a principal inquedanza, que se volvera a repetir o grande apagamento do mes de abril. A ver si va a pasar lo mismo que de la otra vez. Eso era un medo. Usted xa está preparada por si se repite? Bueno, menos do que debería, supoño. Pero bueno, algo máis xa teño. Linternas e por aí xa vou tendo. Un hornillo tamén destes de gas. Eu sigo sin ir, indo sin diñeiro en efectivo, e así, eu moi preparada non vou. Afortunadamente só foi unha avaría puntual. E seguimos falando de enerxía. Naturgy, Iberdrola e Endesa acordaron presentar canto antes ao Goberno unha proposta para manter aberta a central nuclear de Almaraz. As tres empresas traballarán conxuntamente na documentación que presentarán ao Consello de Seguridade Nuclear. Nova operación antidroga en Pontevedra. A policía practicou unha dúcia de rexistros, incautouse de droga e detivo a Patricia unha vintena de persoas.
Sí, o caso leva o xulgado de instrucción número 3 de Vilagarcía, que decretou o segredo de sumario. A subdelegación do Goberno confirmou 22 detencións, a maioría no Salnés, pero algunha tamén en Vigo, en Pontevedra, en Cambados e mesmo en Santiago. Leváronse a cabo rexistros en 7 localidades e os axentes incautáronse de cartos en efectivo, de armas e tamén dunha cantidade de estupefacientes que aínda non trascendeu. A operación serviu para desmantelar unha rede que se dedicaba ao tráfico de heroína en pequenas cantidades e foi froito da colaboración entre as Policías Nacional de Vigo e Pontevedra e a Unidade Antidroga da Garda Civil. A Operación Donner comezou de madrugada cunha dúcia de rexistros que se prolongaron ata a entrada á mañá, un deles o deste chalé no Terrón, en Vilanova de Arousa. Nesta localidade producíronse 3 dos 22 arrestos que deixa de momento a redada. Os axentes da UDICO de Vigo e Pontevedra e do equipo de delincuencia organizada da Garda Civil entraron tamén en vivendas en Vilagarcía, Vigo, Cambados, Pontevedra, Baiona, Soutomaior e Santiago. Se han realizado más de una decena de registros en distintos puntos de la provincia. Se ha detenido a más de una veintena de personas que presuntamente tienen relación con el tráfico de drogas. Finalmente se han intervenido sustancias estupefacientes, dinero y algún arma. A rede dedicaríase presuntamente ao tráfico de droga en pequenas cantidades, sobre todo heroína. O xulgado número 3 de Vilagarcía coordina as actuacións que chegan menos dun mes despois da Operación Saona, outro golpe no Salnés e na Barbanza aos narcos que naquel caso tentaban descargar cocaína na costa galega. En Madrid detiveron hoxe un home de 30 anos que supostamente matou a coiteladas a súa exparella de 21 anos diante do seu bebé de 15 meses. O crime ocorreu na vivenda do distrito de Villaverde onde vivía a vítima co seu fillo. O presunto asasino tiña unha orde de afastamento en vigor e a vítima figuraba no sistema Bioxen. Faleceu Juan Piñeiro Permui, quen foi conselleiro de Educación nos anos 90. Tras formar parte do executivo de Manuel Fraga, Permui sería tamén presidente do Consello Escolar do Estado. Nado en Pontedeume, finou os 89 anos de idade. Imaginen traballar cas mellores vistas da cidade ou ver os peixes nadando ao seu redor mentres fan soldaduras. Hoxe, imos coñecer de primeira man como é a vida de traballadores en profesións perigosas. Para poder traballar colgado a máis de 300 metros de altura hai que estar preparado e non deixar nada ao azar. Sabe o ben Marco Díaz, que leva máis de 20 anos traballando en altura. Tens que estar con 1000 ollos, o sea, saber ben o que faz e estar pendiente. No seu caso, chegou a este traballo pola súa afección á escalada, algo semellante ao que lle pasou ao seu compañeiro Antonio. Todo o que se poida facer con cordas se fai. Sí, por exemplo? Pois líneas de vida, reparación, montantes, bajantes, chimeneas. Deixamos as alturas para mergullarnos nas profundidades. Baixo a auga traballa Alex Chamorro, mergullador profesional. Un día tocache de albanel, outro día estás de carpinteiro, de mecánico. Di que a diferenza de operar a máis ou menos profundidade é o tempo dispoñible. Moita tranquilidade, moita confianza e moitísimo entrenamento. Tío, que tens que non estar pensando que estás mergullando. Tío, o que vas a facer un traballo. Si eres mecánico en ese día, pois eres mecánico, non estás pensando nos equipos de mergullo. As súas son profesións menos frecuentes, a veces con máis riscos, pero tamén con vantaxes. Entón non é monótono, cada día vas cambiando e non como traballar nunha oficina que estás pois a toda a semana no mesmo sitio durante moitos anos. Tradición moinosa, pero cada vez son máis os que se animan a decorar as súas vivendas de xeito terrorífico para celebralos a Maín. No concello ourensán de Piñor de Ceo atopamos varias vivendas onde esqueletes, meigas e morcegos campan xa as súas anchas. Criaturas do máis aló saen en encontro de condutores ou peregrinos dende esta casa de Cotelas. Do show da comarca, imagínate. Normalmente todos que pasan, paran aí a facer as fotos. Lili comezou a decorar a súa vivenda polo Samaín hai 5 anos. Cando o neno era pequeno, empezamos cunha tontería, cunhas simples calabazas, e todo foi ano tras ano medrando. Medrou tanto que xa non poden entrar pola porta durante estas semanas, teñen que facelo polo garaxe, cousas mercadas, pero tamén moitas manualidades. Isto fixemos os nenos de eu. É unha sábana, cunha bola. Depois os veciños tamén me colaboran, que a última semana hasta poño música. Teño un altavoz destos grandes e poño música así moi de medo. O ayer funo ver, e estábamos precioso aquelo. Fomos eu e unha neta e un xenro.
creatividade tamén nesta outra casa, a poucos kilómetros. Hai que lle dá un pouco de medo. Bueno, é que aquí como eso non se acostumbra. Que aquilo é unha maravilla. Bueno, eu espántome entre os dous, o marido e a muller... Todo faino moi enxebre, sabes, moi de aquí. E todos os peregrinos non hai un que non pare aí facerlle foto. El demonio ali. Ahora que eu conto a verdade, non o puría. Porque a min dame medo. Ese é o obxectivo desta tradición chegada do outro lado do Atlántico, pero adaptada ao ADN galego. O Concello de Madrid estuda sancionar a Rosalía por a que liou a cantante na madrileña Praza de Callao. Centos de seguidores colapsaron o lugar e os arredores ante o rumor de que a artista presentaría ali o seu novo disco. Rosalía, que chegou conducindo o seu propio coche, tivo que baixar do vehículo e facer un tramo a plena carreira, perseguida por todos os seus fans. O destino quixo que neste ano Castelao aparecera casualmente a súa declaración de herdeiros. Atopouna un funcionario en Pontevedra ao reordenar os arquivos do xulgado. Hoxe fixose entrega da acta xudicial ao Arquivo Histórico Provincial para a súa custodia. O documento do ano 72 declara as irmás do galeguista únicas herdeiras tras a morte da súa viúva. O mundo celebra hoxe o día de Regreso ao Futuro, a mítica saga con 3 pelis que son historia da ciencia ficción. Marty McFly é amigo de Doc, un científico que construe unha máquina do tempo, un coche, o DeLorean. Proban a máquina e un erro fai que Marty viaxe de 1985 a 1955, ano en que os pais de Marty ían ao instituto e aínda non se coñeceran. O problema, a nai namora do fillo, o que pon en risco que o propio Marty chegue a existir. Enténdese. E por que o día 21 de outubro é o día de Regreso ao Futuro? Pois porque noutra das películas viaxa a ese día en 2015. Ali atopa inventos, algúns que acertaron, como estas gafas intelixentes, e outros que non, como o patín voador. Pero o mellor da peli son as viaxes no DeLorean. Inesquecible a secuencia final da primeira película. Quedan con ela. Vémonos no futuro.